Alice Wonder fixo desfrutar coa súa música na inauguración do Festival Paisaxe Sonoras na Pobra. Oxe é a Kena de Albarreche en Ribeira e mañá de David de Salvado e Cebrián Seixo que actuarán en Boiro. Los axos de Laverno pecharán esta nova edición do Festival o domingo en Rianxo. A terceira edición do Festival Paisaxe Sonoras botou a andar co seu primeiro concerto. A iniciativa impulsada pola Bancomunidade Barbanzarousa contou na súa estreia o día de onte coa particular voz de Alice Wonder. A artista amosou a súa proposta nun escenario moi particular, a pobrense aldea da ponte nas inmediacións da Praia dos Areos e do Xobre. O público que asistiu a esta cita musical, onde confluen a música e a paisaxe, gozaron da actuación de Alice Wonder que presentou o seu último álbum. O festival continúa hoxe en Ribeira, xa que o entorno da Capela de San Alberto acollo o concerto de Alba Reche, que deu comezo ás oito e media da tarde. A artista que se deu a coñecer no programa Operación Triunfo amosou os seus últimos traballos antes de lanzar o seu vindeiro EP. Mañá será que na de David Salvado e, e Cibran Seixo que despregarán o seu repertorio nunha paisaxe especial, a antiga canteira situada na Praia da Retorta, en Boiro. O concerto comezará a xoito e media da tarde, aínda que antes haberá unha cata dos viños xirpín. Este ano poera o punto final a paisaxes sonoras Los Saxos de la O Pazo de Rianxiño, xoia arquitectónica do século XVIII, será o escenario onde o grupo pechará esa terceira edición de Paisaxes Sonoras.